Coincidindo coa festividade de San Blas, Valga reúne o seu tecido empresarial. Foi, como xa é tradición, no xantar de traballo no que, ademais de empresarios asentados no municipio, participaron o alcalde da localidade e a conselleira de Promoción do Emprego e Igualdade. María Jesús Lorenzana resaltou que Galicia quere conseguir persoal cualificado que poida dar resposta ás necesidades das empresas. O cambio fundamental que entendemos que hai que facer para realmente conseguir casar a oferta e a demanda de vacantes laborais que teñen agora mesmo as empresas os desempregados e as desempregadas que agora mesmo están buscando traballo e falar coa empresa. Consideramos esencial incorporar a empresa ao mundo laboral, ao mundo das relacións laborais e tamén o deseño da formación para o emprego que agora mesmo necesitan os traballadores e as traballadoras. Ademais da Consellería de Promoción do Emprego, tamén estivo presente outro departamento do Goberno galego a través da Secretaria Xeral de Industria. Paula Urías salienta que a clave destes encontros é escoitar o empresariado, porque son eles os que coñecen mellor que ninguén as necesidades do sector. Escoitar aos empresarios, escoitar as industrias que están aquí representadas, amplias industrias en Valga, para ver cales son todos aqueles aspectos nos que a Consellería de Industria pode traballar con eles para mellorar todos os aspectos que precisan para que realmente teñamos unhas industrias competitivas e realmente poidamos ter un crecemento empresarial tanto no Concello de Valga como en toda Galicia. No encontro tamén participou o alcalde de Valga, Bello Maneiro, agradeceu que a Xunta atendese in situ as inquedanzas do empresariado, algo que xa se ven facendo en Valga dende hai anos da man deste tipo de encontros. Vímolo facendo dende fai moitos anos xa este encontro cos empresarios porque aproveitamos este día onde nos xuntamos todos e con responsables da Xunta para trasladar temas que son de interés para el, non? E ao mesmo tempo teño que reconocer que nesta comida de traballo que facemos todos os anos, en algunha ocasión xa hai algunha idea para, en algunha orden, remodelala ou afinala para poder adaptarse máis ás necesidades e á realidade empresarial. Ao xantar asistiron máis dunha vintena de empresarios. Tivo lugar nun coñecido restaurante de campaña.